Pensade antes de gravar. Vale, non nos lancemos a, mira, unha flor amarilla. E voy a hacer un vídeo, ¿por qué? Non lo sabemos. Porque hoxe é o día de demostrar que sodes un futuro prometedor e que o audiovisual é unha ferramenta para cambiar o mundo. Que sexa un día de convivencia, que o pasedes ben. Nas excursións da Aboliña todo está moi ben pensado. A xente que a dirige sonche miembros do Estado. Teñen sobres de Rajoy, cheques de Rodrigo Rato. Como somos do gobierno todo nos sale barato. Como eran as condicións do traballo? As miñas cosas de bueno, sí. Consellos é complicado dar porque non tamén o consello estamos vendo, ben, igual damos o consello e ao revés. Pero bueno, a verdade é que o sea, hai que aproveitar que con calquera móvil, con calquera ferramenta se pode gravar e se tes creatividade, se tes unha idea que é boa, da igual que este grabada con un móvil que con unha cámara, bueno, igual non é, pero bueno, se a idea é boa, vai a triunfar. Nos acostumbramos a facer todos sin un peso, os de arriba xa non soltan moito. Van soltar ainda menos. Hai que facer cousas, pero hai que protestar para seguir facendo máis,